Buenas tardes, ya estamos aquí en la concentración y por una sanidad pública. Finaliza en directo. Cambiar de cámara. Cambiar de cámara. No se oye nada. Toda a aprobación do médico asinado, aínda que seguimos tendo esperas de 10 e 15 días para ser atendido. Que vai costar recuperar. Este é un logro de todas as persoas da Pobra que estamos mobilizando no institucional. Pero é o momento de continuar. A situación do pacto da Pobra que só funciona pola noite, os días laborables, é unha anomalía do sistema provocando que a ciudadanía da Pobra teñamos que desplazarnos ao pacto de Viveira para ser atendido en funciones. Non ten ninguna lógica que o pacto non funcione durante a tarde, que hai moitas máis atencións que temos durante a noite. A situación da lista de espera nas consultas especializadas, sobre todo na revisión, son inasumibles en moitas especialidades. Todo isto imos continuar concentrándonos todos os verdes e o 16 de xaneiro imos ir a Santiago para facelo diante do CERN. Están a pedir estes días a cita para poder ir en un autobús ou dous se fai falta para ter unha entrevista con o Conselleiro de Sanidade. Pero esperemos que non a conceda e tamén esperemos que os médicos, os 6 médicos que temos aquí, que sean fixos, porque entre os traslados, os concursos de traslados, todo eso, ao mellor, se deixamos de vir aquí os verdes, ao mellor, dentro de uns días, ou de uns meses, ou de un mes, resulta que encontramos outra vez na mesma situación de ter 4 médicos. O PAC sí que é necesario, porque se temos que ir a Viveira ou temos que ir ao Barranca, o único que facemos é procurar tanto Viveira como o Barranca. Temos moitas máis consultas pola tarde, é máis lógico que teñamos o PAC pola tarde casi que pola noite, porque pola noite pedimos os coches e nos vamos ao Barranca, pero pola tarde podemos vir aquí e temos máis desarrollado o Barranca para as verdadeiras urgencias. Eso foi o que onte se falou na Asamblea do CINEM. Así que, polo tanto, eu creo que a coordinadora quedamos, creo que é necesario, que creemos todos que é necesario seguir concentrando. Hai unha cousa que si eu vexo, é que está moi pouco extendido pola Pobra, é que nos reunimos aquí os verdes. Non sei como se podía facer para que chegara a comunicación a moitas máis persoas. Empapelar. Os niños, a xente que conocemos, colocaron máis polas líneas, polas redes sociales, pero temos que moita xente traballo. Estamos aquí ao mellor que non traballamos, pero creo que hai que espallar máis a noticia de que os verdes nos reunimos aquí e anunciado por todo o povo para que podamos ter máis. Vale, tamén comunicado de Santiago. Si podemos colocarlo comunicado por a rede social, por exemplo, sería moito máis efectivo. Vale? Como estaba dicindo a compañeira, o feito de ter hoxe e estes días 6 médicos é gracias a todas vos, porque a presión de estar aquí eso fai que os que mandan, los de arriba, les moleste e nos poñen aquí o que estamos pidiendo. Por eso hai que seguir aquí, hai que seguir movilizándose e bueno, gracias a todas e todos por estar aquí.
Sí. Sanidad pública. Sanidad pública. Sanidad pública. Sanidad pública. Sanidad pública. Sanidad pública. Pública. Sanidad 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 pública. Pobra, el loita por los pa. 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 Por los pa. Amiga, compañera, de que esto está dando buenos resultados. Hay números positivos, pero tenemos que colgar a medalla. No, todos son beneficios de obra. Tenemos que continuar haciendo concentración, porque gracias a eso por lo menos conseguimos a 6 médicos. Teníamos que ser 7, porque cuando estaba en activo éramos 7, 5 médicos por la mañana, 2 médicos por la tarde, ¿no? Está hablando. ¿Cómo le llamaste? Gutiérrez. Estaba de médico. No nos desanimemos, es muy importante que no nos desanimemos para seguir Una fala pasando. de atención sanitaria en este concello, ¿vale? Tamén hai unha cousa que dicir. Síguense facendo a reclamación por todas estas citas que nos están dando tan longas, non? Porque unha persona que unha cita o máis inmediata posible porque todos miramos para a saúde, non? Se está facendo presión por escrito, se está facendo reclamacións por escrito, e iso tamén nos está dando un resultado bastante positivo. Por tanto, toda persoa que lle sobrepase máis de 15 días a cita aquí en primaria con unha gratitud que pagan as reclamacións. Os compañeros de recepción, as compañeras de recepción están sempre dispostos a darnos as follas de reclamación. Non é máis que corrilas, expoñer o motivo e xa elas mismas se encargan de registrarlo e pasarlo a Consellería de Sanidade. Gracias outra vez, benvidos todos, un aplauso que nos merecemos. Micrófono activo. Un usuario 0 me gusta. En directo 9 minutos y 8 segundos. Finalizar. Botón. Seguro que